Inxustizas que agobian ata non deixarte respirar, inxustizas que pasan día a día e non che deixan outra cousa que impotencia. Ese ardor no peito que parece que vai explotar, ese ardor no peito que che prohibe facer calquer movemento coma se dunha bomba estivésemos a falar. O nó na gorxa, o nó na gorxa tan coñecido que é inevitábel esquivar, o mesmo que sentimos antes de botarnos a chorar. As incontables mortes das nosas irmás que perecen no olvido, as incontables mortes que non se teñen en conta en numerosos contidos. A ignorancia. A ignorancia que a máis que avanzamos máis parece inevitábel. A ignorancia que dexenera na nosa sociedade. A raiva que nos fai ir máis aló da nosa rexión, a raiva que emana do noso interior con ganas de rebelión. A reflexión. A reflexión que buscabamos neste confinamento, a reflexión que tivemos moitas de nós, pero outros non. Los estereotipos de género son cosas que se le inculcan a las personas simplemente por tener vagina o pene, como por ejemplo, cuando somos pequeñas a las mujeres se les suele regalar una cocinita y a los hombres pues un balón de fútbol. Cuando somos pequeños a los niños se les dice que tienen que jugar a deportes como el fútbol, el balonmano, y a las mujeres tienen que jugar a, bueno, tienen que hacer baile, ballet. Las mujeres tienen que llorar más y mostrar más sus sentimientos, mientras que los hombres no pueden llorar en público y tienen que ser más fuertes. Los videojuegos que son más de guerra con armas suelen ser cosas para hombres y para mujeres, pues por ejemplo el pinturillo, que es cosa de dibujar, cosas así. Aquel vídeo que salió del tío que decía que las chicas deberían hacer más cuarentena porque se supone que como los hombres llevan más tiempo sin tener sexo y esas cosas, pues iban a violar a cualquiera. Y luego lo justificaban como si fuera humor. Y eso, claro, pues a mí me dio miedo que gente pudiera pensar que algo así podría ser humor. El cambio real no ocurre en Instagram. Ocurre cuando tratamos a las personas con respeto porque se lo merecen, no por ningún reconocimiento o crédito. El skateboarding era bastante blanco, pero seremos condenados si no es mejor y más hermoso cuanto más diverso se haya vuelto. Ahora es el momento para que el skate lidere con el ejemplo, para mostrarle al mundo cómo se puede hacer, cómo se debe hacer. Comenzando ahora. Por exemplo, eu cando entro na clase, se veo unha zona ordenada, penso que ali, que esa mesa é dunha nena. Ou se alguén me entrega algo con boa letra, penso que é dunha nena. E son estereotipos, e non é verdade sempre. Penso que ese todavía é un proceso que teño que facer máis comigo mesma, porque é moito máis fácil, pois, polo menos para mí, loitar contra que mal están feitos os libros que non falan de mulleres que contra os meus propios. Os artistas son sempre os homes, e pa encontrar unha muller artista que salga nos libros, vamos, non hai. En los libros de la ESO, non. É así. De feito, mira, matemáticas, historia, non? Aquí están os estereotipos característicos das nenas e dos nenos. Canto queda por facer, pero tamén que é apasionante poder traballar e o mellor traballar con eles e con elas, non? Que eles sexan capaces de, si conseguíramos, bueno, pois que cada quen realmente desenvolva as súas potencialidades como persoas, non? O término persoa, que é tan importante en educación tamén. Pois sí. Es fin. Fin. Que te Que parece? vaya rollo. Guai, guai. Rollo. Parecemos profe.